Moi boa tarde a todas e a todos por nos acompañar hoxe aquí, dende Apiario. Queremos darlle as grazas á Asociación Vagalumes por acollernos e por xerar o contexto para esta presentación. É unha presentación especial porque claro, competimos e estamos acompañadas de dúas persoas que se algo fan, que se algo saben facer, traballar coa oralidade e conversar e falar. E os demais o único que podemos facer moitas veces é sentarnos ao seu lado e escoitar, non? E ese foi o formato que lle quixemos dar a este encontro, que non fose unha presentación, senón que fose unha conversa entre Susana Arins e Celso Fernández San Martín. Grazas, polo tanto, os dous por estar hoxe aquí. Grazas tamén a Xoan da Librería Marxe por aceptar tamén o noso convite de traer os libros e de telos aí por se calquera de vos queredes facervos con algún exemplar. Apiario edita dunha maneira un pouco especial. Somos unha editora que este ano fará 5 anos e se algo nos está caracterizando é que ao longo do tempo, ao longo dos anos, non estamos editando unha gran cantidade de libros, senón que nos estamos acompañando daqueles libros que queremos que formen o noso catálogo e que se basan fundamentalmente nunha altísima calidade literaria e que son libros que a nós, a Dores Tembrás e máis a min, son libros que amamos, son libros que realmente amamos e son escritos por autores e por autoras as que admiramos. E nesas dúas liñas, entre o amor e a admiración, é realmente como nos movemos, non? Estes dous libros, A cama do meu avó Manuel San Martín Méndez, que é o libro de Celso, e Carne da miña carne, que é a plaquet de Susana Arins, foron os dous dos libros que sacamos a andar a finais do 2018. Outra das cousas que tamén nos caracteriza é que, como editamos tan pouquiño, acompañamos o libro o máximo posible, de tal maneira que rompemos, se queredes, un pouco esas leis de que os libros chegan ás librerías e que rapidamente outros se lle poñen en riba, non? Que parece un pouco como que os libros son casi como películas nas carteleiras de cine, non? E pensamos que esa non é a maneira de traballar, que a vida do libro é longa e debe ser longa. E así tamén queremos que esa sexa a vida destos dous libros. A finais do ano pasado, no Nadal, a primeira presentación que fixemos destos dous libros foi no Culturgal, en Pontevedra. Ali fixemos un formato un pouco similar ao que hoxe imos ter a sorte de presenciar aquí, pero con un pouquiño tempo. Apenas foron uns 25 minutos nos que Susana e Celso puderon conversar, pero realmente foi algo que se quedou moi pequechiño. E por esa razón queríamos repetilo hoxe aquí, non? Tendo tamén un pouco máis de tempo, gustando, non? Un pouco máis da demora para acompañalos. Eu podería entrar a falar dos libros, pero non é algo que eu hoxe quixera facer aquí como editora, porque a conversa, non? É a ofrenda que hoxe temos aquí e é o que queremos realmente compartir. Aínda así, se de ofrendas falamos, creo que estes dous libros hai algo que os une. E é precisamente ese concepto, é o concepto de ofrenda, non? Creo que tanto Susana como Celso son autoras que traballan coa palabra dende a sensación, dende o concepto da ofrenda. E os detonantes destes libros poden aparentemente pode pensarse que son obxetos ou cousas, que pode ser unha cama, no caso de Celso, que pode ser o proceso de realizar unha empanada, no caso de Susana, pero é moitísimo máis que iso, non? Eu creo que se algo une a estes dos autores é realmente o detonante, pero o detonante que realmente, ese motor que realmente é o amor, non? Os seus libros destilan amor por todos os lados, non? Hai un gusto pola oralidade, hai unha presenza enorme da emoción, está o humor. E creo que tampouco non é
nada gratuito, que nos dous libros a figura, dunha maneira ou doutra, a figura dos avós este presente, non? No caso de Celso e no caso de Susana, o avó e a avoa, non? Oxe, vindo para aquí, pensaba que terán de alguma maneira os avós, non? Ou que nos darán os avós que tanto nos dan cando están con nós e tanto nos siguen dando unha vez que xa non están, non? Creo que esa sensación, precisamente, do amor, non? Que ao final é o que creo que moven os dous libros e que, dende logo, funcionan como detonante. Eu, como editora, non podo sentir máis amor por estes libros e gustaríame que hoxe o percibirades vos tamén e que o compartirades. Se mo permitides, entón, voume apartar así, moi despaciño. E sí, non, moi despaciño, así, sen facer casi ruido, sabes? Voume así a separar e deixemos con eles. Deixasme a mí, non? Sí, pensamos que non iba a haber xente. Pensaba Celso, que non se fiaba da xente da Entón estrada. non tiñamos nada preparado. Dixíamos, va, total na estrada, quen vai vir? Quen contaba, non? O día doxe. Susana, toma a palabra, ti que eres daqui. Que morrotes. Primeiro botas e agora deixasme a min. Acórdame un día que... Bueno, vou enviar aí a Piario os poemas que agora fan parte desta plaquete. Unha plaquete é un poema dunha persoa que traballa pouco, non? Porque son 11 poemas. Se non gostades moito da poesía, pois acabade rápido o libro, tampouco é así moi problemático, non? Porque son 11 poemiñas colocados aí, moi ben editados, son unha preciosidade. Eu adoro o traballo que fixo a Piario con estes poemas. O que vos iba a contar é que cando eu lle enviei a Antía e a Dores os poemas, esperando e desexando que os quixeran publicar, porque gosto moito do traballo que fan de edición, fan maravillas cos libros que editan. Todos os libros que teñen son obxetos de arte, son obxetos artísticos. Un día encontreime con Celso en Santiago e dixeme, vouche contar unha cousa que non podes sabela ninguén. Vouche contar unha cousa que é un secreto, non podes sabelo nadie, pero vou sacar un libro. Xa me colleron un libro para un poemario, por primeira vez en moitos anos, non vou autoeditarme, vaime publicar. Digo, xa que ben, por fin vamos poder comprar un libro de Celso sin ter que persegilo a él, coa mochila e tal e cual. E entón, e con quen vas sacalo? E me di, con a Piario, pero é secreto, que non queren que o dixa. E me dixen, pois eu mandeille un. E o teu de que? O meu, e me dixo o título. É a cama do meu avó Manuel San Martín Méndez, que é sobre o meu avó. E dixen, pois eu mandeille un sobre a miña avoa. Dixen, se mo colleran, aparte vai ser, se mo colleran, pois a ver que cho collan. Se cho collan, só os presentamos xuntos. E aquí estamos. Sí. Porque pouco despois, elas contestaronme de que si publicaban a plaquete, e a máis que saía a fin de ano, que querían sacala a fin de ano, elas si cumpren o seu propio mandado. A mí non me dixeron que Celso publicaba con elas, pero Celso, sabía todo. Vin a Celso outra vez e dixen, Celso, sabes unha cousa? Que eu tamén vou publicar contigo con a Piario. E metemos a pata. Sí. Porque elas querían ter o secreto hasta o final, pero a día doxe os secretos... Entón un día cometemos o erro, veu a Idores e máis Susana Lalín, e cando veñen emborráchanse moito. Que mentirán? Sí, entón claro, xa eu sabía, ela sabía que eu iba a publicar con a Piario, eu sabía que ela iba a publicar con a Piario, e entón hai unha exaltación da amizade, e neste caso, pois, do éxito, non? Estábamos felices, porque a verdade, publicar con a Piario é unha... A ver, eu que sei, como se di isto? É un luxo. É como se tes un rapaz che ven cun bolo da morena debaixo do brazo, eu que sei, unha cousa así extraordinaria, porque sabes que o tempo que elas tardan en che decir que sí é tempo que elas están sopesando cada palabra do que ti lles entregaches. Traballan con máximo respeto e coa máxima cercanía. Non é unha editora lonxana o autor, non é unha editora que
mande unha carta de circunstancias para che decir que sí ou que non, senón que realmente eu, bueno, pero aparte xa sei que hai amizade, non? Pero dame a min que é proceder delas así, que te miman e te coidan. E cando vas sacar un libro no que algo tan fora de uso parece ser na poesía contemporánea, como é o que ela decía, como decía Antía, que están cargados de emoción ou de emocións, algo que parece que non vai coa sociedade do século XXI, máis pragmática, máis desapegada, reivindicar o papel da emoción e da emoción do máis próximo e do máis íntimo parece unha cousa extraña. Estes libros deféndena e non sei que vai decir agora, pero eso, que metemos a pata porque sácanos unha foto aquí, Dores, sácanos unha foto. Recordo de que imos publicar con Apiario. Sácanos unha foto ali na rúa, pero está o Facebook. Non sei quen foi que a puxo. Dores, fuche ti. Inda por riba o dis. Fun eu. Pois puxo e di, salíamos os dous así de hanchete, e di, temos unha sorpresa que vos dar daqui a primeiro dano. Mogollón de xente pensou que nos íbamos casar. De verdad, sentimos defraudar esas expectativas. Apiario non nos desvelamos. Apiario non... Pensades que Apiario dixo non se trata de casamento. Non, tampouco, tuvo a xente en vilo todo o tempo. Xa a xente comprando regalos, mirando. A ti deronche. Que me van dar? Porque a mí Tuveron me que deron. los descambiar outra vez porque xa tiñan unha idea. Dicían, que raro, non? Estes dous. Non pejan. E outros dicían, pois precisamente, porque como non pega. Será éxito, non? Para... non sei. Isto iba a ser unha conversa sobre os libros. libros. Sí, sobre os libros. Eu vou falar do de Celso, antes do... Pois eu do teu non. É que hai unha Se vai ser cousa... unha presentación do meu libro, non máis. No. Eu quero dicir unha cousa de Celso antes. Primeiro, como empeza, que ten que ver co día no que estamos. Ai, sí. Non? Sí. Enchín un saco de neve. Non teño nada. E xa está. E hai un que me gusta moito, que eu creo que define, por iso eu quería empezar por aí, que creo que define moi ben os dous libros, ou me dá a min esa sensación, que son libros moi concentrados, que teñen moi poucas palabras, realmente hai moi pouco texto, non? Palabras as xustas, as caladas, as que tocan, que aprenderon dos dedos a abotoar, palabra que toca co dedo a punta do trono que baixa do ceo. E eu creo que hai algo que cadran así, non sei se que opinas ti, tanto a carne da miña carne, como que levan as palabras as menos posibles e con poucas palabras intentamos contar todo. Conseguímolo ou non? Sí, porque é curioso, o teu libro, aunque son os poemas, un número pequeno de poemas, non é un libro que se faga así. Vou facer uns poemas aquí para Apiario. En canto vexe a televisión, fago uns poemas para Apiario. Non é así a cousa. Tanto no libro dela, son libros que teñen un pouso. Outra cousa é que gusten ou non gusten, porque aí xa está o criterio da persona lectora. Pero que a entrega destes poemas é plenamente consciente, eso é certo. É que estamos plenamente seguros de que o último que demos é o libro que queríamos que saíra, e os meses que pasaron, eu volvo a ler o libro, nin me sobra unha palabra, nin me falta unha palabra. O que quere dicir que cheguei ao máis aproximado ao que un podería querer que fora un libro, que é aquelo que máis se mantén na túa vida querendo igual que está. E iso é moi difícil, porque eu, por exemplo, hai cousas que publiquei así, que ás veces paso o tempo e diste, ui,
sabes? É como se a ti foras outra persona, non que non che gusten, pero como se a foras outra persona e tuveras outras palabras, outro discurso. Eu quería contar unha cousa do libro de Susana, e é que como o leitmotiv dela era unha empanada, a elaboración dunha empanada, eu regaleille un libro no que pareceume... Teno antía. Aquí non, deixou. Aquí non, bueno, por lo xa o podes ler, Xa estou. porque... Estou tomando notas. Estás tomando notas. E é un libro tamén así maravilloso, como o de Susana, porque cando un fai balance da memoria, pois ten que poñer moitas cousas na báscula, non? Para que a báscula non se pine dun lado máis que do outro. E entón, eu penso que estes libros descubren que a través dun único obxecto, ou dunha única peza, ou dunha única cousa, pode vir fiada toda a memoria que ti tes dunha persoa. A través deso, non? E eu aquí quero facer un recordatorio. Un traballo de campo que eu realicei na residencia de Campo Longo en Pontevedra. Había unha señora argentina que acababa de chegar de lá, deixando alá toda a súa familia. E ela estaba ali, convivindo na residencia. Tiña 5 fillos que quedaran alá. A min decíame, cando a min me dá a desesperación absoluta, é moi fuerte, non? Cando che din eso. Cando eu me sinto completamente soa aquí, eu subo á miña habitación, abro o queixón e saco 5 cousas do queixón e poñoas en riba e miro pa elas, non fago outra cousa. Cada unha desas cousas son 5 obxectos de cada un dos meus fillos. E un era un tapón dun bolígrafo. Pero eses 5 obxectos eran o único que a ela lle calmaban a angustia. Polo tanto, nunca un obxecto é banal. Nunca. Sei que vivimos na era dos chinos. Sei que todo se tira e todo... Dame igual. Alabado, louvado, quen sexa capaz de prescindir absolutamente de todo obxecto significativo, de que lle dea igual todo. Eu concordo, non teño problema, pero penso que nunca eu deixaría de lado o arraigo que a min me dan as cousas que suplen a presencia das persoas que quixeches. No caso de Susana ten un valor engadido sobre o caso do meu libro. Eu basome nun obxecto que está parado e sin uso, e incluso desmontado. E aunque se monte, non sirve, porque non ten somier, nin ten colchón. Botarse nesa cama sería botarse no chao. O de Susana ten outra ventaxa. Ela recurre a unha memoria viva. Cando alguén lega, por exemplo, unha receita de cociña. Ti, cando faz esa receita, cando a elaboras para alguén máis, realmente na cociña pasan a estar a avoa dela, que lle ensinou, e supoño que coa avoa dela, o millor, a persona que a avoa dela lle ensinou, moito máis, non porque as cociñas son pequenas, botar xente fora sendo da familia queda mal. Pero creo que o libro de Susana ten esa ventaxa, non? Con respecto ao meu libro, porque é un libro que che toca o padal, un libro que te alimenta ao mesmo tempo, literalmente. E o libro este que eu lle regalei a ela era tamén un libro no que un poema era simplemente unha receita de cociña, unha receita dunhos doces, no que iba dicindo punto por punto que súa avoa lle fora dicindo de como había que facer aquelo que fora o único que lle quedara de súa avoa. Que rollo, non? Mi madre, ponse un a falar, non se couta. Si, quería, cando foi en Pontevedra, quixenlle adicar quizá a imaxen
as dúas imaxes máis bonitas que eu teña relacionadas ca cociña e coa memoria, que veñen tamén de dúas persoas que xa non están, que son miña aboa, Carmen Guerra González, máis a veciña de enfrente, Teresa, que foi a depositaria da memoria de facer os manguitos. Os manguitos son uns roscos así grandes, cun burato no medio, que a nos facíanos pola festa. A memoria de Teresa era cando un día a miña irmá, que é moi boa reposteira, lle gusta moita repostería, estaba facendo unhos borrachos. Borrachos postre. Estaba facendo na cociña e andaba cunha culler botándolle o amoado en cada un dos tubos de latón, non? Medindo exactamente canto lle tiña. E chegou Teresa pola porta e veulle facer eso e dixo, muller. E remangouse, lavou as maus e meteu a mão no perol do amoado e así, encheu-nos todos á mesma medida, así. E quedamos ali pasmados vendollo facer. Eso que hoxe en día xa se perdeu tamén, que é o gusto de ver os oficios manuais, xente que sabía facer ben algo coas maus. E agora, a mecanografía está ben cando ves a unha persona mecanografiar e andar así no móvil, pero eso outro que iba máis en consonancia, tiña máis un aspecto físico. E o relato de miña aboa, o recordo de miña aboa, que tamén cociñaba moi ben, era cando iba a comprar berberechos, ese molusco prehistórico, que xa non queda, ese arcigalas, eses animais extintos, non? A mí se me preocupa a extinción é por eso, porque desaparecen cousas ricas. De verdade, non pensar que eu digo de broma, pero que me dera que houbera unha superpoblación de cigalas. Como cando eu era pequena iba ás bodas, non? Que decía, máis cigalas, non, máis cigalas. Bueno, pasou en Lalín, un restaurante Cabanas, que un matrimonio levaron ao neno de 7 anos comelo cocido. Comeu de todo. Eran 7 postres. E despois ainda chegou ao final e díxolle ao neno, queres un pouco de brazo de gitano? E dixo o neno, non! Dixo, máis carne non! Pero o recordo de miña aboa, que non é este, que me veo agora á cabeza, é meter a mão na bolsa dos berberechos e botar así unha presa deles, como cando había eu sementar o centeo, que sementaba así a voleo, pois botar 2 presas de berberechos de arriba da plancha da cociña e ver como se iban abrindo, pom, e collelos así e comelos. É a cousa máis rica din dos millonarios. Nada. Home, saben, non? Quero dicir. Eu teño un parente político que di, a mí nunca me gustou o champán. Nunca. Pero esta Navidad invitaron a champán. E dixen que bo está o champán. Hai calidades. Eso me refiro, non? Pero os berberechos eran un animal popular. Quero dicir, calquera tiña... Nada, deixo-te falar a ti que eu... Fala aí do teu libro. Xa non digo nada máis, xa dixete Sí. todo. Falou, a mí hai unha cousa, falou aí Celso do almohado e a min acordoume porque naceu este libro. O almohado é palabra que eu coñecín na boa de Inma, cando facía o almohado das filloas. E nós tiñamos unha palabra, eu tiña unha palabra que era nosa, era da casa dos meus avós, porque eu só lla escoitei en toda a miña vida decir a miña aboa, e como dixo, e os derivados da miña aboa, non? Que é sarajallada. Claro, despois levei un disgusto moi grande cando busquei no dicionario no Estravis, que é o mellor dicionario do mundo, e Estravis coñecía a palabra. E resulta que aínda no lanzamento de Santiago todo mundo decía, pois esa palabra coñecémola todos. E pois eu pensaba que era só nosa, e máis, teño algunha irmá que fixeron un blog familiar coas receitas da familia e chamase Sarajallada, que podedes buscar aí receitas de cociña que facemos os Sánchez e os Arines. Entón, estes textos naceron desa palabra
e de outra que ti acabas de explicar moi ben, que xuntei a sarajallada e as mans. Partindo desas dúas palabras, en conxunción, o único que podía sair era unha empanada, porque... E a mí sí que me interesaba. Eu sí que me dou conta de que en todos os libros, sobre todo en todos os poemarios, hai algún texto, hai algún poema, ou hai algún grupo de poemas nos que están as mans, parecen as mans facendo algo. E debe ser tamén ese interese pola, pois iso, polo traballo manual, polo preciosismo, e todo iso. A sarajallada é o recheo da empanada. Pois aquí, por si vos non usabades esa palabra, vamos. E partindo diso, claro, mans, sarajallada, había que facer a receita. Eu digo que este texto é unha actualización do picadillo. Do picadillo, é unha receita que se sigues os pasos acabas por facer unha empanada, non? E é carne da miña carne, claro, porque aí eu creo que hai hai unha homenaxe á memoria, pero tamén hai unha relación cos sacramentos que realmente algunhas non seguimos, non? Porque non somos religiosas, nin facemos cousas desas, pero que en realidade, ao mellor, moitas veces, as comidas dos domingos ou as comidas da festa non deixan de ser rituais que unen a unha comunidade, non? A unha familia, a un grupo de persoas, a un grupo de xente, e partindo deses vimbios naceron os poemiñas que están aquí neste texto. Si, eu quería cantar unha cousa. Canta. Eu xa dixen que eu non iba a cantar. Eu teño pandeireta no coche, deixei ali. Eu trouxe na demostra, na máis. Está comprada onte, como a quen di. Unha copla que me ven acordando tamén o que significa este libro, que é unha imposibilidade. Eu quixera ter unhas palabras máxicas e cantas veces, non? Para que volvera esa persona, para que volvera, aunque fora 2 minutos, para que volvera. Se é a gran tristeza da humanidade, que non podemos facer volver, non sendo agora en hologramas, pero eso non vale tampouco. E entón é convocar con palabras a presencia. Isto pode parecer así, pero está moi estudiado na antropoloxía. Quero dicir que eu podo sustentalo ben. Pero a copla que a mí me acordou, que resumiría este esforzo infructuoso, o froito é este, pero non consigo o que eu quero, que sería ter a presencia real, física. E a copla é unha copla galega. Cando vos la canta, a veces decir, e isto que relación ten co libro? E direi vos eu, pero bueno, vides aquí para salir máis listos do que viñestes, entonces, pois, se non se vos pon nalgún dilema, marchades pensando que sabedes moito, non andamos todos igual. E a copla di, e eu cantar cantaba ben, e a garganta non me axuda, e en a de mandar hardar nunha laranxa madura. E eu cantar cantaba ben, e a garganta non me axuda, e en a de mandar hardar nunha laranxa madura. Que carallo é iso? Non. Pero, en cambio, eu cando a escoito penso que sí, esa é a medicina. Que eu cantar cantaba ben, pero a garganta non me axuda. Pero aí na de mandar hardar nunha laranxa madura. Como se harda nunha laranxa madura unha... Que volta hai aí tan bonita, tan interesante. Iso é este libro. É un imposible, pero ao mesmo tempo é un remedio. E agora vou explicar en antropoloxía o que significan estes remedios. Se calquera de ustedes vai ao Museo Etnográfico de Castilla e León,
Na parte dedicada aos símbolos, verán que hai unhas siluetas de corpo humano, pois que en cada parte teñen unha peza en latón ou prata significando unha parte do corpo. Por exemplo, un brazo, un fígado, o fígado, unhas alegrías, as alegrías, os pulmóns, un corazón, o corazón, un pé, unha mau. Parece unha clase de anatomía, verdad? Imos o ábece da anatomía. Cabeza, tronco, extremidades. Pois así está distribuído en peciñas, e esas son as que, cando un vai a un santuario pedir por algún mal que ten, un mal físico ou psíquico, pois levaba un amuleto que deixaba ali en prenda dese mal que el tiña. Deixando ese amuleto era unha parte como pago do ben que esperaba recibir e en parte tamén como símbolo exacto da súa doenza. Bueno, pois hai unhas pezas que a mí me parecen extraordinarias porque son unhos bordados cunha palabra, e a palabra é detente. Son os famosos detentes. Cando había unha guerra e os mozos eran chamados para ir ao frente e non podían decir que non, tiñan que ir. As mozas, as nais, que eran quen sabían coser e bordar, quen realmente estaban máis apegadas á vida, bordaban estes panos e poñíanlle esa palabra, pero non é unha palabra sola. Eu obviei, escondín a segunda, non lle quixen decir de principio, para que agora cause máis sorpresa. Porque o que poñen os detentes, chamados así, é detente, bala. E iso iba cosido por dentro na chaqueta que levaba o soldado. E ante unha realidade que gravísima, na que podías perder a vida en calquera momento, tiña esa peza o que na cultura popular lle chamaban eficacia simbólica, e era a pretensión de que, levando eso cosido na chaqueta, a bala respetara a vida da persona polo amor da xente que a quería. Nin máis nin menos. E estes libros, nese sentido, son unhos detentes tamén. Porque ante as atrocidades que vemos todos os días e ante esas cousas, non deixan de ser un amuleto de cariño. Eu véxome para este mundo moito máis seguro despois de que a Piario me quixeran sacar este libro que antes. E xa non teño máis que dicir. Fala ti, que fala moi ben. Iba a ler un cacho do teu libro. Ai, que ben faz. O bo que é saber ler, porque os que non sabemos... Porque a min de todo isto que está dicindo Celso, hai un... Ti vas lendo no seu libro que xa desde o principio che di que vai falar da cama do seu avó. E vas lendo e vai falando, sai a cama por aí. Ao principio sae pouco e dis para onde está a cama. E vas lendo. E ao final chegas a un punto que eu creo que é o momento do libro de Celso. Eu creo que naceu aí. Ahora vai me dicir que non. Pero... Nunca che diría o ti que non. Vale, bien. Pero eu creo que o libro nace aí, porque nacen de momentos, de imaxes, non hai, sempre hai un... Creo, bueno, polo menos a min aconteceme, sobre todo no que son os poemarios e os contos, que hai unha chispa que che di, aquí hai unha historia, ou aquí hai algo, non? E para min eu creo que este é a memoria e polo menos da que máis gostei, que desta cama voei enfermo nos brazos del, envolveito nunha manta, parecería un feixe, a porta do médico era de cristal, e había xente agardando. Nos brazos del, a ida.
Nos brazos del, a volta. Doume azucre de remedio. Derreteuseme na cova da boca e na punta dun dedo. A lingua, que é un dedo máis, é máis ca un dedo. A lingua son 2 dedos xuntos, polo menos, para coller unha pisca de algo. E así é. É tal cual. Claro, eso Podíamos estudiar en medicina, mira. E, ben, eu creo que toda esa cama do avó está aí metida nese momento dese día que foi a avó que levou en brazos ao médico. Non che quito a idea. Non me quites a idea. No. E é así. Cando un colle o libro de Susana, esta plaquete que lle chaman ten unha peculiaridade, supoño que todas as plaquetes o teñen. Todos os libros que van ou grapados ou así cun fío, isto é a típica literatura de cordel, que se chama, que eran as follas encartadas e un cordel que as ataba así e vendíanse nas feiras así colgadas. Eso ainda se utiliza moitísimo no Brasil. A lectura desto nunca é exactamente como a lectura de calquera libro, que un empeza así polo principio. Porque cando un colle isto na mão xa se lle abre solo. Por onde? Polo medio. Por onde está o fío. E entón parece como que é un convite a empezar o libro pola mitad. E eu vou vos ler os 2 poemas que están xusto no eixe. Un titúlase Amasadura e outra titúlase Fermento. Amasadura. Reparo nos seus brazos, torneados en branco, redondos na firmeza, entre corpo e rodelo, a balousar o mundo. Fermento. Pousar o pano branco e deixar levedar. O milagre da masa multiplicada. Vale a pena empezalo por aí. Eu penso que sí. Bueno, eu agora, como hai que ir cenar, joder, fala un de empanada. Empanada para aquí, empanada para lá, zarajallada, joder. Só faltaba que isto fora o Museo da Empanada xa. Eu casi lle pediría a Susana que lera algo do seu libro na súa propia voz, porque é bonito escoitar a autoría na voz propia, e eu lería tamén algo do meu. Se vos parece ben. Sí. E despois imos abrir unha rolda de preguntas. Preguntas, increpanzas, o que queirades, non? Discrepancias. É o momento, non pasedes vergoña, porque máis que a nós non ides pasar. Que vos estades amparados pola masa, nunca mellor dito. Ti tamén estás amparado pola masa. Sí, pola masa. Pero nós non, estamos aquí de atrevidos e de chulos. Así que se tedes algunha curiosidade, sempre hai xente que no leito de morte di: ai, vome que pena de non lle ter preguntado isto aquel día na presentación do seu libro. Pois, jódete, preguntara yo. Entón, incluso a propia editorial Apiario, porque, bueno, xa Antía explicou moi ben a súa filosofía, pero non explicou, por exemplo, que non contou que casi todos ou todos os libros que saen da súa factoría son premiados. Non é o libro premiado que despois se publica, senón ao revés. É o libro publicado que despois obtén recoñecemento. E iso non é máis que pola fina selección que fai, digo, hasta agora, Ahora vamos a fastidiar, agora vamos a fastidiar. Con isto non quero decir que ao mellor aquí chegou o momento que parte para despois volver a retomar co seguinte remesa, pero eu contento igual, non, vamos, non. Eso. Xa con Apiario, eu só quero presumir da maravillosa edición que fixeron
deste libriño, que eu creo que eu estou moi contenta, eu creo que é unha alfaia, así unha xoia que podemos, coas súas ceboliñas e o seu papel cebola, vale? De feito, quería non levar para vender en Tous, pero non dou permiso ela, porque con moita razón, con moita razón. Non quero nada. Aí está. Por favor, as multinacionais non... Cociña. Só banquetas, bella pintura de mar. Eu na vertixe branca e verde, sen retirar a ollada dos dedos que choven fariña sobre o mármore. A cantidade xusta, que ben ligue, que ben se desprenda. O problema da sarajallada. Dicionario. Aloiramos a cebola... Non, volvo a empezar. Sí, volvo a empezar. Sí. Dicionario. Aloiramos a cebola. Aceite do bo. Iso é importante. Lume manso e paciencia. Faltou o seseo da aboa e nunca a sarajallada soubo igual. Non vos podo ler moitos máis porque son pouquiños, xa vos dixen. E xa non comprades o libro para ler, non. Corrusco. O sabor crocante da primeira letra, esfregada nas mans como a desviar o frío, para indicar cual empada é carne, cual bacallau. Caligrafía milla. O pan e os peixes. Asinar, coas palmas no babi, a altura dos cuadrís, o fin de obra. Certificar o prodixio de manter a camada un outro día. Bravo, bravo. Teñoche marcados os que me gustan, non? Eu sei que houve xente que non aplaudeu, pero claro, é a típica soberbia de que chean di, non, eu non lle vou aplaudir porque a veciña da lá e a mí non me... Nah, é todo broma. Vou ler a introdución que fixen para este libro e vou ler 2 poemas, como mellor son 5. Vale, prefiero decir así que non decir vou ler 5 e despois ler 2, porque ve a xente frustrada. Di prometeu e non dou. E de outra maneira din dou máis do que prometeu. É así, non é? Eu valía para políticos se me valera o corazón, pero... Nesta exposición, porque a cama está, ou na miña idea, é vela exposta, espida, cunha intención artística, polo tanto, estética e de pensamento. Non hai nada que xustificar. Duchamp colleu no ano 1917 un urinario de parede e puxo deitado e asinado por R. Muth nunha mostra organizada pola Sociedade de Artistas Independentes de Nova York. E chamoulle Fontaine, fonte. Fixo así algo que a poesía leva facendo desde sempre. Este caso é distinto e completamente sinxelo, literal. Non cambio de postura á cama, non a alcumo con outro nome, non quero dicir nada distinto de cama, tal como nas nosas casas temos camas, e cada quen comparte ou dorme na súa, así sexa a cama extrema do chao, a cama dun cartón. Esta cama foi de meu avó Manuel San Martín Méndez, meu avó por parte de nai, e isto é o que queda dela. En sí, a súa cama, eu ben a recoñezo, distinta de calquera outra, ten unha feitura que máis pobre e sinxela case non pode ser. Sobria. Gústame que a mire desmontada. Fáltalle o colchón de lá. Fáltalle a roupa. Está desmontada. Arrombada de pé e tapada no soto contra unha parede. O mesmo que nunha palleira estaría o chedeiro dun carro nunha casa de labranza. Esta foi a súa cama, como a nosa a ser a nosa cama. Sei que este libro vai estar composto
nada máis ca de preámbulos e de querer coller a súa mau, tan frágil como a pel dunha claudia madura das claudieiras do Rego de Prado en Vermés, tan forte como para plantar e recoller, tan segura como para calmar. Enchín un saco de neve, non teño nada. Val máis o que o sol deixa que o que a auga cría, dicía el, que valía máis o que o sol deixaba que o que a auga criaba. A memoria incompleta e clara, a memoria rabuda e agochada. O relato da memoria é ter os ollos no lume mirando a leña que arde. O gazapo abre os ollos nunha camada de memorias. A memoria ausculta a neve que caeu. A lebre e a neve teñen a cama no monte. Escondida ata que atopas, a lebre dormita. A neve no chao bota un pelo moi fino. Salta a lebre, falta todo. Na terra, os froitos, os tesouros, os osos. As croias das cireixas nacen onde caen. Os osos nosos son croias que só nacen na memoria. Saber é distinguir o brau dun montón de sol. A historia esta escríbese na voz, no conxunto da voz. Usar a tremenda palabra para iso, usar a expresión que imos facer. Noites de invernía chamaba por min para subir atar as tellas ás doelas. A intemperie era para el o vintimperio, e a horta posta, a horta ben posta. Bueno, último, Á volta da Guerra Civil, fuxido e perdido, volto como xastre, sen botar un tiro. Traía 2 agasallos na cima do autobús, unha máquina de escribir e máis unha escopeta de caza. A máquina roubáronlle nunha parada, quedou a escopeta, inda está na casa, na que el naceu. Doulla a seu irmão Xosé, da casa do Rego de Prado, onde el naceu, xa dixen que naceu ali, ao pé do Monte do Carrio. O Monte do Carrio sempre cheo de lumes. Abúndanlle os toxos que pechan os carreiros, defensas que logo caen. Arden medrados, e ata que arden, medran. Encostado este Monte do Carrio derreja a auga por el abaixo, como a de pé na ducha. Para alá a canteira, na cima o circuito das motos, que daquelas non había, a Fonte do Santo e os eólicos, o último. Os pés do norte no campo de Mamos do Oirós, a pena que a bala, a medio alto. E mirando a Vermés tamén a pena do Penedo do Luxás, que a quixeron facer rolar barrenándoa polo pé. E non houbo maneira de facela rolar. Foron os mozos un día á saída da misa, os que quixeron facer desa pena un rolo, unha columna pinchada polo pé, e non deron. E despois sei que dicían que ben foi, senón ermagaba Vermés. Non se moveu do sitio, ten unha fenda, nela aniñaba o falcón peregrino. Se moves algo do sitio no que leva tanto tempo, cocos no mar. Caeu, cando el faltou, desluciuse a luz, desluciuse a si mesma,
como se a luz o comera e ela se deslucise. Derriba dunha baeta, ao pé do fregadeiro, todos os vasos de boca para baixo e un de boca para arriba. Meu avó dormía sempre coas contras da ventá abertas. Vía nacer o día desde o primeiro momento. Paxariño do oeste, vaite máis para o oeste, como a quen que morriches, e volve polo leste. Moitas gracias.